Boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa do Radar. Programa, como sempre digo, número indefinido, porque sabedes que pasan cousas, a veces salen antes ou despois, co cal o título, o nome, o tedes no título do vídeo. Joder, que mal estou levo unhas conversas que estou empezando as introducións horribles. Non pasa nada, da igual. Por qué? Porque, como sempre digo, o importante é o que vai vir agora en breves instantes. Porque vamos a falar cunha banda que se chaman os John Dires, bueno, ahora lles pregunto exactamente como se di o nome, tiña que te lo preguntado antes, da igual. Unha banda que eu teño que recoñecer que os coñecín, levan xa un tempo tocando, pero eu sí que sabía deles, vira o seu nome, porque se non me equivoco, estiveron no Vendaval Fest o ano pasado, se non me equivoco, estáme sentindo así na pantalla que estou vendo eu, pero cando me empecé a interesar máis por eles, foi agora porque eles non o saben todavía, pero no mes de febreiro sale unha reseña do seu disco na revista Mundo Sonoro, onde, como moitos sabedes, colaboro. Entón, escoitei o disco e dixen, joder, este está moi guapo. E puxeme xa a escoitar e mirar outras cousas. Así que, sen máis, ora lles direi ou non a reseña. Igual falamos do que escribí, porque igual é unha reseña mala. O sea, dixen que me gustou, pero igual a reseña, a saber, cala a boquiña, porque vamos a verse en pantalla a Raíces, a Xermán e a Vanessa, parte dos integrantes de os John Dires. Que tal, como estamos? Hola, Hola, buenas. muy bien. John Dires, John Dires, John... Uf, hai polémica aí, de feito, tivemos membros que o pronunciaban distintos uns aos outros, entón aí hai un pouco así, cada un a gusto do consumidor. Eu sempre dixo que os tratores sempre chamei John Dales. Entón, bueno, pois houve un Eu problema. aí son radical, John Deere. Aquí sempre foi John Deere. Isto de John Deere é unha modernez que non lugar. John Deere, aquí, toda a vida. Estou con eles. sobre todo, que vos chamen para actuar, non? Que vos chamen para actuar, que vos chamen para salas e festivais. Eso máis que vos chamen como queiran. Sí, ese é un segundo problema que temos, que normalmente escríbese mal nos cartéis incluso de concertos. Pero vamos, nós atendemos, somos moi listos, entón atendemos por calquera nome, non hai problema. É que, ahora, bueno, a xente que non me coñece, como se explicaba a vos, isto vai ser unha conversa como se fose nun bar, mas, por así dicirlo, vamos a estar charlando distinidamente, non vai haber un guión como tal, vamos a preguntar por os comezos, vamos a preguntar por o disco, vamos a falar un pouco un percorrido da vosa carreira, os futuro e demais, pero, xa que saliu o nome do nome do grupo e o ser nos carteles e demais, joder, os que tedes así, claro, porque os que teñen un nome máis ou menos claro e típico, pois, vale, os nomes, non? Os que se chaman Dani Martín e esta xente, pois é fácil de escribir, o máis fácil de escribir. Os que xa tedes nomes máis complicados ou en inglés ou demais, joder, mira que vos enviades sempre as cousas seguro, os vosos nomes, o voso todo o xier e demais, pero mira que hai equivocacións en moitos nomes, Sí, esa é unha cousa que non, sempre nos costa entendelo, porque ao final o que distí non vai ao dossier, vai ao cartel, vai á página web, control C, control V, sabes? Pero sempre é unha cousa, sempre, ou normalmente o H mal colocado. Pero, bueno, moitas, temos unha lista, creo que Xermán que leva máis conta dos... Sí, pero tamén a culpa é nosa, quero dicir. Quixémonos poñer as cousas difíciles. O que éramos elegido outro nome un pouco máis fácil e seguro que non se equivocaban, pero bueno. Se Bueno. fósemos os barreiros, seguramente non habería problema. Claro, barreiros. A ver, Sí. a culpa é vosa. Eu, por exemplo, empezo o programa co voso nome. Como digo, fixe unha reseña para o disco, que para a revista Mundo Sonoro, que espero que Maqueta non se equivocase a hora de revisar e cambiase o nome. Eu revisei, por se acaso, non vai a ser, mirei antes de poñelo, que non costa nada tampouco, o sea, culpa vosa por poñer o nome, pero tamén culpa da xente por non revisar antes de publicar as cousas, Bueno, que nos chamen para tocar e que nos chamen como que. Mira, porque claro, eu dicía que eu sí que vimos o voso nome no cartel do Vendaval Fest o ano pasado, non puiden ir, quería ter ido, non pude ir, porque a verdade que era un cartel bastante guapo, como o deste ano, que tamén este ano van moi potentes de carallo este festival, pero claro, non naciche deso ano pasado, o grupo non saliu o ano pasado, así moi brevemente, non? Esta é unha pregunta que moitas veces odio, pero por poñer un pouco de situación á xente, quenes sodes? Como foi ese comezo do grupo ou como empezou a surgir a idea de ter unha banda?
Pois, a ver, nos levamos moitos anos tocando porque empezamos moi novos a tocar, non? Nos, a parte instrumental do grupo, coñecémonos na secundaria, o Xermán incluso no cole, o guitarrista a música xogando baloncesto, e empezamos a ensayar cando non tiñamos internet. Ao final tiñamos que andar buscando sempre como ir ao ensayo e tal. Entón, ao final, pois eso, temos 38 anos, 39, desde os 16 ou 17 que empezamos a tocar, pois as contas son fáciles, non? E ben, pois a verdade é que empezamos pois por típico, non? Tampouco unha historia moi novidosa. Colegas que nos mola a música, que empezamos a escoitar música en común, pois o mellor hasta, bueno, viñemos de rollos bastante distintos, porque Xermán músico de banda, eu tocara un pouco a gaita nun grupo, fora clases de teclado, e empezamos a quedar e dixemos, pois que música temos en común? Pois ao redor dos 70, máis ou menos, non? Alrededor disso. E empezamos a, te digo, a historia de sempre, empezamos a preparar versións, pois incorporando xente, marchou outro guitarrista que tiñamos, incorporouse Marcos Cobaixo, e despois fomos rulando cantantes variadas até que chegou Gane, que esperemos que quede, bueno, como mínimo unha temporada larga. Por lo menos unha temporada larga que, joder, xa que saliu o disco, por lo menos para presentalo durante un tempiño, non? Que... Para Bueno, o próximo xa veremos. Para o próximo, bueno, hai que ver todavía. Se lo tiene que ganar, se lo tiene que ganar. Claro, ti, Vane, verdad? Preguntaremos alguna cousa máis, non? Pero no teu caso, Vanessa, como foi entrar? Como foi chegar en contacto con eles? Sabías deles? Se puxeron eles en contacto contigo? Como foi ese proceso desa fichaje? eu coñecín a Raíces nun festival de Stoner bueno, el comentoume que tiña un grupo, pero, o sea, non foi realmente unha conversa de estamos buscando cantante ni Sí. nada polo estilo, pero eso, comentoume que tiña un grupo que se chamaba Os Yonderes, tal, estivemos falando así un anaquiño, como un tempiño despois dese festival escribiume unha mensaxe que bueno, que necesitaban vocalista e si a mí me interesaba naquel momento dicen que non. Non, bueno, sabes, hai veces na vida tomanse decisións moi desacertadas, pero bueno, naquel momento dixen que non, pero afortunadamente despois un tempiño máis adiante volveume escribir e aí bueno, realmente foi un pouco para facer o EP de Cinzas, no que colaboraba con 2 temas, entonces en principio era así un poquinho para ver como fluíamos, pero, bueno, eu desde o primeiro momento senti unha conexión moi boa con eles, supoño que eles comigo tamén, non sei. E hasta ahora, o sea, está sendo todo estupendo, está rodando todo de maravilla. O sea que teñen, pola miña parte, teñen manesa para rato, o sea que É que o da conexión, o de levarse ben, tanto os que xa levades un tempiño, non? Como no teu caso, entrar, que haxa, como sempre digo aquí, non é unha cousa que repito, pero claro, ao final, todas as bandas que vides, artistas que veñen por aquí, sois todos artistas que non sodes ricos pola música, creo, que non, que por desgracia non, a música non vos dá miles e miles e miles de euros ao mes, e como sempre digo, non, o máis importante nun caso como o voso, elevarse ben e que haxa bo rollo e que haxa unha conexión para poder sufrir todas as cousas que ten a música, todas as complicacións e todo o traballo que tens que facer, non? Que cantar ben, tocar ben e ter conexión no escenario musicalmente está guai, pero fora del casi tanto o máis importante, non? Sí, sobre todo depende de que niveis, non? Porque ao final se és un profesional e é o teu traballo e tal, pues, Sí, o mellor cos teus compañeros de traballo tampouco tes por que levarte ben, non? Pero ao final nos xuntámonos e tocamos porque nos gusta e porque nos apetece, entón, pues, sí, o máis importante pois eso, estar a gusto, pasarlo ben, tomas unhas cañas despois, antes, durante, depende. Pois eso, que xa bo rollo entre todos e demais. Tampouco quere decir que sí que tivemos unha historia un pouco longa de vocalistas no grupo, non quere decir que os anteriores houvese mal rollo ni nada, pero bueno, ao final é iso, nós non nos dedicamos a isto e que máis que menos ao final ten pois
as súas historias, a súa vida, e pois iso, a mellor a veces apeteceche seguir nun proxecto, pero non podes, non? Porque o traballo, que sexa, te leva por outros lados e non hai máis, non? Pero bueno, sí que ao final, pois, a nos compensanos, pois eso, xuntarnos, nos xuntamos todos os fines de semana, creo que non nos costa traballo ningún, creo que facemos con ganas, ao final é o segredo de que levemos tanto tempo tocando. A veces pensámoslo e decimos, joder, si un día nos da por separarnos, que facemos os domingos á tarde? O sea, xa non temos outra rutina, daríamonos a bebida ou algo, non sei. máis Claro, aínda. é que Máis aínda, aínda, sí. non? Sobre eso tamén vos preguntei, pero dicía de levas ben, non no vosso caso sí que é verdad que tiveches non eses cambios, pero tamén é importante o feito de compaginar vidas, non? Porque non todo o mundo pode permitirse, como dicía, non? Que o cambio de vocalistas ou cambios en outras bandas de membros en calquera faceta non ten que ver porque haxa mal rollo, senón porque ao final, oye, quen ten fillos, quen ten un traballo que lle ocupa 12 horas ao día, chega o fin de semana e di, eu non quero ir a ensayar, non quero ter que viaxar dunha punta de Galicia a outra para tocar, non está nese punto. Tamén é importante porque, joder, o de compaginar vidas personales cun hobby como este, que ainda por riba estás todo o fin de semana ensayando, pois xuntades e demais, tamén é complicado moitas veces e hai que ter moita paixón polo que se fai. Sí, aí estamos, de feito, claro, nós cando tocábamos, todos vivíamos na estrada, ensaiábamos na casa dos meus pais, en Couso, nunha parroquia, bueno, antes no Poxo, nun teleclub, que eso tamén é unha historia moi chula, non? O concepto de teleclub, non? É como serveu de dinamizador e como empezaron nese teleclub en concreto moitos grupos a tocar. Pero entón, claro, pues era tan fácil como a chegar o fin de semana, non? Estábamos de ensaiamos os sábados, os domingos, os venres, quedábamos incluso entre semana. Agora, claro, o Xermán vive na Coruña, o Busto o guitarrista en Trazo, eu en Pontevedra, van en Santiago, pois claro, sí que hai un esforzo máis grande, pois os traballos cambian, as parellas, os fillos, agora xa están empezando a vir tamén por aí problemáticas, e claro, cada vez é máis complicado, está claro, entón facémolo, pois porque nos apetece, tamén é unha dinámica, non? De aproveitar o fin de semana, pois para visitar a familia, e o domingo pola tarde guardar un hueco para ensayar, está guai. Bueno, sí, que a veces, pois a veces dices, pero que farei indo domingo a estrada a tocar o foco que podía estar na miña casa descansando tranquilamente. Pero bueno, supoño que ao final que xa nos compensa, por un lado, e despois, que ao levar tanto tempo, xa, pois é que dixen, man, xa é unha dinámica que temos moi instalada e... Home, a final o de ir a ensayar é como eu que vou cada fin de semana a ver un partido do Depor, ou quen vai a ver o baloncesto, ou quen vai, non? Ao final é o voso, ou quen vai incluso pues, a ver concertos todos os fins de semana, ou queda con colegas a xogar xogos de mesa. Ao final é eso, non? É o voso hobby, do cal, pois tamén aproveitades e disfrutades máis que outra xente con outro hobby, non? Que podes ir a tocar, hai sorte de que vos tamén hai sitios e podes tocar, pero ao final é eso, saber que é o que ese momento, non, de diversión, de desconexión, porque supoño que unha vez que entrades no local de ensaio, todas esas problemáticas de cuadrar horarios, todos esos problemas laborales ou familiares que cada un poida ter, no momento de entrar no local de ensayo, seguro que desaparecen por completo. Ten outro punto de implicación, non? Porque tamén tes outra xente que está dependendo de ti, que se non vas, ou se chegas tarde, ou se, pois claro, estás tratando outra xente, e claro, evidentemente, hai días que te apetece máis ensayar, e outros que non se apetece nada, evidentemente. Pero ao final eu creo que o importante é echar a media, e creo que na media sí que nos compensa a todos, espero. Pero sempre ensayades. Sempre, o sea, que dicir, vou a plantexar ben a pregunta. Sempre que ides ao local de ensaio, ensayades todo o tempo, ou hai eses días de chegar, que abrís unhas cervezas, contades contos, e decides, joder, temos que marchar e non tocamos ningunha nota? Danos tempo a todo, Sí. Sí que nos dá, sí. Tanto como non tocar nada, non. Eu creo que tanto como non tocar nada, moi pouco se unha vez pasou. Intentamos que non, sobre todo porque non somos moi dados a empezar a falar de mil tonterías e enganchar unha con outra, entón preferimos deixar esas conversas, esa cerveza para despois do ensayo e no ensayo ensaiar, ainda que sexa pois eso, un ratiño bo, porque despois tamén
nós temos a sorte de que todos somos colegas e todos temos grupos, amizades comuns e ao final, pois, se non nos vemos o domingo, vémonos o venres, ou vémonos o sábado, vémonos o martes tomando unha caña. Entón, o momento do ensayo sí que intentamos que se sea rendible, sobre todo porque cada un, pois, é o que decía Raíces, non? Un vive en cada esquina, traballo e demais, xuntarse é complicado, así que intentamos que, pois, ese ratiño que si nos xuntamos no local, pois facelo render e que se xa útil. A veces conseguimos máis, a veces menos, pero bueno, sí que se intenta. Porque unha cousa que tamén non dicía eu que ao principio, unha cousa que a xente non valora ou a veces non se dá conta é que en a que sexa un hobby, en a que sexa algo que non vos está dando, como dicía ao principio, non que non vos estáis facendo rico, non estáis vivindo única e exclusivamente por desgracia de esto, non é algo que vos faga eso, encher os petos con cartos, non é simplemente un hobby de ir a facelo de calquera maneira, senón que hai profesionalidade, hai ganas de facelo ben e sabendo que cando vos chamen que hai que facelo demostrando que sodes tanto máis válidos que bandas que poden levar moito máis tempo na industria a un nivel alto, non? Sí, eu creo que sobre todo con este disco foi un proceso moi longo. O primeiro tema empezámoslo a pensar e, bueno, a estructura do que queríamos facer e demais, todavía non sabíamos o que era o coronavirus. E xa estábamos traballando no concepto do disco, os primeiros temas e demais, despois pasaron moitas cousas, gravamos outro disco, cambio de vocalista e demais, pero foi un proceso moi longo e ao final son moitas horas e creo que gravamos o disco, xa non sei se 2 ou 3 veces antes de entrar ao estudio, para ver como funcionaban todos os temas, para ver que partes se podrían mellorar, cambiar e demais, para que cando saíse fose unha cousa pois, que estivese ben feita e demais, e iso ao final leva moitísimo traballo. E bueno, tamén eu creo que o que facemos porque nós somos os primeiros que queremos escoitar o noso traballo, non? Estamos contentos do que facemos e estamos orgullosos do que facemos e eu creo que con este disco pues, notase todo ese traballo e que hai un traballo detrás, como ti ben dis, que moitas veces a xente non se dá conta, pero son moitas horas e moitos días, moitas tardes. Mustafa, o guitarrista que se encargou de gravar gran parte do disco e mesturar e demais, botolle moitas horas aí invertidas e bueno, facémolo, como ti dis, non por facernos ricos, sino por enriquecernos nos como músicos, como persoas e oye, pues, o traballo a veces non se ve, pero sí que leva moitas horas detrás. Unha profesionalidade que imagino non, no vosso caso que levades máis tempo na banda, no caso de Vanessa seguro que con outras experiencias musicales ou outros coquetes con outras bandas ou proxectos artísticos, que se vai gañando co tempo, non? Que a veces cando empeza un de xoven cunha banda empeza a tocar cos colegas, non? Como dicías, por tocarse máis, que parece como que te tocarse máis, tocas e non te preocupes de moitas cousas e co paso dos anos, co paso dos concertos, co paso de publicar música, empezas a dicir, joder, é que non é simplemente solo, me xunto, gravo unha canción ou me subo un escenario daquela maneira, non. Que empezas a ver que dedicarlle horas e que compensa moito dedicar esas horas para que sone canto mellor, iba a decir unha frase moi de Rajoy, iba a decir bueno, que sone mellor, basicamente. Isto é espesísimo hoxe, mima. Sí, nós ademais, aparte de soar ben, a ver, non é que sexamos un super virtuosos, o único digamos, virtude que temos é que levamos mogollón de tempo tocando xuntos, entón, claro, eu creo que temos certo empaste que ven diso, de que levamos un montón de anos tocando xuntos, e empezamos a tocar non sei que versión de non sei que grupo, a empezar a facer os nosos temas, e eu creo que iso que sí que se nota. E ademais o tema do son sí que algo que nos preocupa bastante, damos bastante voltas a como son a banda, como empastan, cada instrumento, e iso eu creo que se nota bastante, non? Non sei que máis preguntabas. Sí. Tamén eu creo que son un pouco épocas, non? Porque eu creo que tamén cando empezas o que queres pois, ben, temas, tal, tocar, enseñarlle a todo o mundo o que sabes facer,
subirte a un escenario, subirte a outro, tocar, e, bueno, ao final, pues, mellor non lle das tanta importancia, pois eso, o tema de sonido, das composicións dos temas e demais, e logo, pois, o mellor, pois sí que vas mudando e xa non che importa tanto tocar para adiante e sí que te paras en outras cousas. Bueno, son épocas na vida, eu creo. Imos facendo vellos e imos mudando. Senón, malo. Como foron as vosas primeiras veces en riba dun escenario? Esos primeiros concertos, esas primeiras veces nas que xa sexa con versións ou xa cos temas propios subides a un escenario e estabas entre a xente. Como lembrades eses días? Vale, contas ti. Eu, a ver, realmente as primeiras veces que subín ao escenario cos Yonderes, claro, ainda non nos coñecíamos moito, entonces tampouco, de feito, eu creo que sí que se notaba esa falta de confianza, non? Que eu, a medida de que vai pasando o tempo, que sí que vou gañando pois máis confianza, porque, bueno, xa nos imos coñecendo mellor, xa sei máis ou menos que pode gustar, que non, que me pode gustar a min tamén, o sea, eu disfruto moito, falabas ahora da exixencia, eu personalmente son moi autoexixente co que fago, pero ao mesmo tempo gustame tamén pasalo ben, que para o que fago isto, non? O sea, eu sempre digo que cando vou a ensaiar, eles ao mellor non o saben, pero ao mellor antes de ensaiar chamame un amigo que sei, sempre lles digo que vou a terapia. En vez de ensaiar, Joder, que é bonito eso, porque no, sí, a ver, é como unha maneira de aforrar en psicólogos, ter un grupo, desde o meu punto de vista, non? Porque sí que é certo que o que decías antes, cando vas a ensaiar ou cando tocas en directo, é como que a cabeza despéxase de absolutamente todo o que che pasa no día a día. Bueno, a experiencia en directo, xa che digo, as primeiras veces sí que, bueno, pois un poquinho máis coitadiña, máis tímida, máis tal, e agora eu síntome totalmente cómoda no escenario e observos a eles, vexo que eles están cómodos tamén, bueno, Sermán suele estar bastante serio nos concertos, pero É toda apariencia. sí, sí, sí. Algunha vez o vi sorrir, pero sempre ten que haber, nunha banda sempre ten que haber un que este máis serio. Eu creo que todas as bandas, se miramos, sempre hai algún que non se move tanto, que está como máis aí centrado en tocar O batería ten que ser tío serio da banda, eso Bueno. é así. Bueno, a veces os baterías son os peores, Normalmente, sí. Pero bueno, eso que decía, que vexo que eles que están pasando ben, eu estou no pasando ben, miras para o público e tamén nos ves que en xeral, vamos, a resposta é boa, entón para min tocar en directo é unha experiencia espectacular, o sea, eu sempre digo que sí. O sea, a min cando mandan algunha mensaxe de tal día en tal sitio, eu o día que eso, donde sexa, contade conmigo, vamos. Pois, nos é curioso porque o primeiro concerto que tivemos foi, bueno, típico de un concerto de instituto, de un festival de non sei que, de excursión a non sei onde, non? Subimos a tocar un par de pezas, bueno, foi así, foi emocionante, foi curioso, e é curioso tamén que agora en marzo, pois despois de moito tempo, imos volver a ese teatro onde foi o primeiro concerto, que é o Teatro Municipal da Estrada, e volver a presentar este disco xa coa, bueno, depois podemos falar desto, pero levamos unha montaxe audiovisual, unhas proxeccións, entón a min personalmente, non sei, os demais, supoño que tamén, hai un mogollón de ilusión, despois de, pois, non sei, 20, 19 anos, 20, 21, non estou seguro, por volver a ese escenario, facer algo xa así un pouco máis serio do que era aquilo, non? Xermán, pois, bueno, que a banda igual está un pouco máis acostumbrado a tocar aí, pero a min a verdade é que me fai bastante ilusión volver a meter. Sí, está bueno. Non é por romperche así a narrativa, pero primeiro foi o Viven, acordo. No, tío. No, foi primeiro o teatro. Vale, no Teatro da Estrada cantei eu e cantou Marcos, tío.
moito antes de que entrara Iria. Pode ser, sí. Correcto. Fai moito tempo. É que son moitos anos, Son xa Son moitos moitos anos. anos, demasiados. Mellor non E a pensar. veces, a cronoloxía, Temos esas grabacións por aí, de vez en cando botamos unha ollada e, bueno, son duras. É que ao longo tanto tempo, eu penso ademais son moi difuso, entón esta vez dicimos, jova, cando facemos o 20 aniversario? E que depende, que contamos? O primeiro concerto como John deles, cando empezamos a ensayar, cando entrou Marcos, que se estableceu así co baixo, que se estableceu a parte instrumental un pouco máis fixa, e claro, é difícil. Nós pusimos que levamos entre 15 e 25 anos, máis ou menos 8 anos. pois como coa túa parella, Raíces, que cando empezas a contar? Bueno, é complicado. No, e de feito en moitos casos cando xa levas os 15 ou 20 anos xa non te lembras se levas 20, se levas 21, se levas 22, xa Tamén, entre 15 e 20, máis. que iso é malo, o sea, e no caso das pallas é malo como non te acordes de cantos anos levas, pode ser un problema, pero sí que ao final como, bueno, xa pasou tanto tempo que xa está, no. O importante casi máis que o tempo é seguir, no? Casi máis que calquera cousa é seguir despois de todos os anos. Sí, justo nesa perspectiva, efectivamente. Porque xe o que ten mérito, non falamos agora de esos cambios de vocalista, de pandemia de por medio, da vida personal, todo o que levamos feito todo agora, e seguir con esta ilusión e estas ganas de estar tocando, de publicar música nova, ademais, xa non só tocar, porque vos podíades seguir tocando, buscar 4 bares, 4 sitios onde tocar a música de sempre, de vez en cando, pero te estas ganas, joder, mola, non? Que despois de tanto tempo non aburrirse, seguir con motivación. Eu creo que... Bueno, di Raíces, perdón. No, iba a decir que tamén un pouco o motivo do disco este é un pouco eso, non? Cando empezamos a pensar no seguinte disco, non? Que o principio, acordo que tiñamos unha carpeta que era John Deles 3, e despois houve que cambiar a John Deles 4. Pero a idea sí que foi pois facer algo distinto, non? Ao final viñamos de sacar un par de discos que era un pouco recuperación de cancións máis que disco pensado como tal, e eran temas pois máis un pouco máis estándar, por así decirlo, non? Máis directas, así máis cañeras, un pouco máis pois para o directo, non? Para sonar ben e para sonar directo, rock and roll e estándar clásico e para adiante. E claro, o que ti dis, non? De non aburrirse, de non estar sempre no mismo, de ter ilusión, pois tamén, por eso foi polo que pensamos este disco así un pouco máis distinto, pararnos un pouco máis en pensar pois en un disco completo, non? Desde aí entran tamén a propia estrutura dos temas, as letras e tamén toda a parte audiovisual, non? De pensar que formato físico queríamos sacar, como, con quen queríamos contar para facer, pois eso, a portada, os vídeos, etcétera, non? Un pouco foi por eso, por darlle unha volta e non aburrirse facendo sempre o mesmo, non? Buscar pues, cousas novas que nos desen un pouco ese plus de decir, pues oye, vamos a facer algo distinto, algo guai, non? Máis pensado, máis traballado. Mira, antes de falar, non, deste O Círculo das Formigas, que ten, se non me equivoco, formato CD, creo que tamén formato vinilo, me parece que tamén está disponible. Antes de falar dese concepto que ten o traballo e demais, quero faceros un par de preguntas porque, claro, non sei se vos tedes redes sociales, se andades un pouco nesta movida de Twitter e demais, ou depende o que leades, porque hai varias polémicas últimamente, varios temas, non, que teñen que ver un pouco con vos, e un deles que vos afecta directamente. Vamos a explicar o porqué, o sea, non unha polémica con John Deles de que fixerades algo, senón... Oxalá. A ver, sí, por lo menos estaríamos o nome por aí, que podría ser, pero é un pouco... sempre se levanos falando de que o rock está morto, de que o rock está agonizando, de que o rock non sei que, e a realidade é que estades vos, aquí na Coruña saliu agora unha banda de rapaces novos chamada Demencia Social, hai moitas bandas por aí que están
dando moita caña, sigue habendo festivales como o Vendaval, por exemplo, que apostan polo rock, agora o Entre Pontos tamén vai a levar a Biznaga, que tamén é unha banda que está dando moita caña, sigue estando presente. Vos, como banda de rock que leva estes anos, como vedes realmente a situación? Cando se di que está morto o rock, é porque é verdad ou que pensades que en que momento está? Eu creo que o que non vai volver ser como foi o rock unha música mainstream. O sea, unha música, agora é unha paleta con outras cousas, e eu creo que non vai volver a ser mainstream. Pois non sei se por sorte ou por desgraza, bueno, a situación que temos. Eu creo que o rock non vai morrer, o sea, vai haber grupos que van tocar rock, igual que hai grupos que tocan jazz, igual que hai grupos en Galicia que tocan Dixie, sabes? Simplemente, pois vai ser un estilo máis, pero a nosa verdade é que tampouco nos planteamos si está vivo, si está morto, si imos tocar en 100 festivais ou en 3. Nos, bueno, como te decía antes, buscamos que música coincidíamos, que música nos molaba, pois naquele momento empezamos moito por Rainbow, por Deep Purple, por grupos así, e a partir de aí pois, empezamos a fazer a música que nos molaba a nós, que nos gustaría escoitar a nós en galego, sabes? Entón, si está morto ou non, pois non sei, a verdade, eu espero que non. O que sí que vexo un pouco que hai menos festes pequenos que había antes, festes organizados, autoorganizados por a xente, que eran uns formatos onde nos movíamos bastante cando empezamos. E eso sí que boto en falta, queda pois alguna cousa, bueno, queda o festival este de Lalín, non me acordo como se chama, igual xa festival, o que no Algarabía, canal de... Como? Algarabía. Sí, Algarabía, no, eso xa non hai, o que era Sí, sí. Carballeira, Ah, o... a Caigo. foliada. No, bueno, eso quedan, pero por exemplo, festes que boto de menos o de Vila de Cruces, ou de Trazo, sabes, esos festes Sí. pequenos, si que os boto moito en falta, e aí onde había unha canteira de rock bastante importante, iso boto bastante falta. Despois, non sei, vos que pensades, está muerto o rock and roll ou... A ver, eu respecto ao disco o Círculo das Formigas, eu que di Raíces, nos que si está morto ou non, bueno, pues xusto, non o pensamos, nos o disco pensámolo para que nos gustase a nós, realmente. O sea, facer algo que a nos gustase a todos, non pensamos en si gustaría máis ou menos, si meteramos ese ritmo ou outro ritmo ou outra cousa, non, realmente para o disco non nos plantexamos esa cuestión. Ahora ben, eu como consumidora de rock e como persoa que lle gusta ir a concertos, pois sí que é certo que a hora de ir a ver algo que che poda gustar, está a cousa máis complicada, porque o formato que se está indo é o formato de grandes festivais no que si che meten o mellor un grupo ou dous que che poden gustar, pero é que o resto do cartel, home, que vas a velo, sabes? Que tampouco son aquí unha nazi da música, nin moito menos, pero todo o contrario, escoito de todo. Pero claro, este típico festival donde prácticamente tes un cartel que, Dios, parece que non che dá tempo a ir a ver todo o que queres, eso xa sí que está en perigo de extinción totalmente. E incluso en pequenas salas en cidades como Santiago ou, bueno, digo Santiago porque é o que coñezo, de 30 concertos que hai no mes, o mellor atopas un ou dous, sabes, que sexan deste estilo. O resto están tirando a outras, bueno, pois a outras cousas que loxicamente pois levarán máis xente ou que están máis de moda ou chamo como queiras, vamos. É un pouco eso, Eu non? O feito de que, claro, non é que este... Non, porque eu pregunto porque eu era dos que pensaba fai un par de anos que sí que é verdade que estaba peor do que realmente creo que está, porque ao final sí que estades moitas bandas, sí que se sigue facendo rock, sí que sigue habendo festivales, é verdade, non, o que estás a dicir. As salas non se atreven tanto a programar a mellor tantas bandas, hai menos festivales que aposten en menos número de festivales, pero un pouco casi un pouco a evolución natural, non, da música, porque o jazz, o blues tiveron épocas de ser músicas máis predominantes en moitos sitios, agora son como músicas máis de nicho, agora hai outras músicas que son as que están máis presentes,
E supoño que dentro dos anos o trap ou o reggaetón, que ao mellor a música urbana, que agora está en máis sitios, seguramente dentro duns anos desaparezca un pouco dese primeiro nivel e surja outra, ou volverá ao rock ou surgirá outro estilo que faga, non? E o importante, o que dicir tamén, non? Facer música porque queredes e porque vos gusta, que se vos gusta facer música urbana, pa adiante, non? Pero se vos gusta facer rock, pois oye, por que non facer rock se o que queredes facer e no que vos sentides cómodos? Sí, eu creo que digo, eu creo que é un pouco a evolución ao final dos tempos, porque é o que diste, non? Ao final, cada música nova desplazando as anteriores, e o mellor, pois, no momento o jazz desplazou o blues, logo chegou o rock and roll desplazou o jazz, agora, por exemplo, falamos do reggaetón, eu creo que o reggaetón xa empeza a estar un pouco, ou polo menos non é tan omnipresente como era fai 5 ou 10 anos, non? Ao final, pois, cada X anos vai mudando, vai aparecendo unha historia nova, un estilo novo, e está ben, non hai ningún problema. Nos, como temos moi claro que non imos vivir desto e non é o noso objetivo, no final nos facemos a música que nos gustaría escoitar a nós, non? Como decían antes Van e Raíces, e en ese sentido non perdemos nin medio segundo en pensar se vai ter máis ou menos público. Nos o que queremos é que a xente que nos escoite sexa máis ou menos, pois que lle guste o que facemos e se ve un concerto que pase ben e xa está, e se son 2 ou son 20 ou son 2000, nunca nos importa demasiado. Claro, porque sí, non sei se ibas a decir algo, Raíces, algo máis. Sí, que, a ver, nos, evidentemente, se pensáramos no que está de moda, nos acabamos un disco conceptual en vinilo, nin, sabes? E en canto, volvendo un pouco tamén aos estilos, non? Que eu, joder, sí que creo que en calquera música, en calquera estilo de música podes facer cousas de calidade que molen, non? Eu, mellor, non son un gran consumidor de reggaetón, pero sí que hai cousas que me molan, incluso. A calidade non vai co estilo, eso é algo que a xente ten moito estima con algún estilo en particular, para nada. Podese facer música de calidade dentro do trap, dentro do reggaetón, dentro da música latina e podese facer música terrible dentro da música clásica, eso non ten absolutamente. Mira que non hai rock, mira que non levamos toda a vida escoitando música rock horrible nas radios, non vou dar nombres, porque ao final se espiña, pero bueno, sabes? Mogollón, e dixo, bueno, se o rock é o que sona na radio, pois vai a merda o rock and roll, sabes? É que, a ver, a mí o que sí que me dá un pouco pena, que sí que vexo que cada vez máis nos escenarios, cada vez hai menos músicos. E empeza a valer, porque eu creo que ti podes facer música electrónica moi boa. Mira, fai pouco vin aquí en Pontevedra no Surfing de Leire Desayuno, que é un grupo que ten Zahara de electrónica, me parece unha auténtica animalada. E despois ves que aquí, sobre todo no país pequeno, que pouco a pouco que estamos acostumbrados a que haxa un estéreo e xente cantando por riba. Bueno, pois hai propostas que facendo iso, a mí que me parecen interesantes, que me molan, que disfruto, que me molan bastante, pero a mí o que me dá pena e o que me preocupa é que se acabe sendo estándar. Que o estándar sexa un estéreo soando por unhas caixas e alguén por facendo cousas por riba, non? Pero bueno, supoño que tamén unha lógica capitalista de igual que no IKEA non hai caixeiros, pois tampouco hai músicos nos escenarios. É un pouco parte todo o mesmo. Eu sempre poño dous exemplos de como a música gaña moito con instrumentos en directo, e son dous exemplos de músicos que precisamente non fan rock, pero que curiosamente, cando levan a súa música aos directos desta maneira que vos vou a contar, non vou dicir que sone a rock, porque lógicamente non sona a rock, pero sí que ten outro tipo de forza que distí, joder, isto mola moito máis. E son dous exemplos, un é de aquí de España, que é Relsby, que é de Mallorca, que fai rap, trap, é un pouco máis o seu estilo, e outro é Duki, que tamén fai trap, ten algo de alguna cousinha de reggaetón, pero bueno, xénero urbano, por etiquetar os dous. A Duki vino un par de veces no Son do Camiño, a segunda con moitos máis músicos en directo, e a Relsby o vin no Son do Camiño no Morriña Fest, aquí na Coruña. E levaba tamén un guitarra, levaba un pianista, levaba unhas coristas, levaba un baixista, era como, joder, eu escoito a música de ambos os dous en casa e hai cancións que me gustan, que as podo escoitar e tal, pero non son capaz de escoitarme unha hora e media da súa música, me gusta, pero non son capaz. E sin embargo, a Relsby, por exemplo, sei que ahora sei que vai vir aquí a Coruña en directo, e sei que vai a vir con esos músicos en directo e da forma na que canta, e digo, dou os meus cartos porque é como estar vendo outra cousa totalmente distinta, e que
con directo todo adquiere unha dimensión moito máis grande. Sí, sobre todo pensado en directo, non? Porque ao final o sea, entendo e comparto que hai raíces, pero tamén entendo que a música actual, chamolle trap ou o que sexa, joder, dache moitísimas posibilidades. Eu ao final ti na túa casa, si te buscas as castañas e eres un pouco espabilado, podes facer cosas moi guais con un ordenador e tempo libre, non? Entón, o mellor, en ese sentido, sí que está ben, pero sí que unha vez que subes a un escenario, ao final, pois sí que perde un pouco esa non sei como chamarles, e máis igual queda un pouco cursi, non? Pero sí que ese sentimento, non? Ao final estás vendo a un parlante emitir sonido ou a 4, 5, 8, 9 persoas tocando en directo. Para mí non ten punto de comparación, sin desmerecer ninguna das opcións, pero a min é o que decías ti, é o mellor si vou a ver un concerto, pois vou non ver de máis ganas si vexo a xente tocando en directo que se non, porque para eso pois poño Spotify e tranquilamente no meu sofá pois escoito a música moito máis tranquilo, non? En o teu caso, Vane, como cantante, ti como te sintes máis cómoda? Se ti pensas agora en cantar as cancións que tedes agora do disco, pois eso, cunha base pregrabada, simplemente a mellor con guitarra e con todo pregrabado, subirte ao escenario, te sentirías igual de cómodo, igual de ben que con eles? Prefieres estar sempre acompañada con ca xente que faga música in situ? Hombre, sí, claro. Sí. Aparte, o sea, eu quero decir, eu intento interactuar con eles no escenario, non? Entón, imagínate se de repente me faltan, ostras, é como, non me imagino esa situación, vamos. Que sería estar como nun karaoke, unha cousa así parecida, pero bueno, nun karaoke ainda estás rodeado de xente, non? Pola noite, tal, con copeteo, Hombre, pero, si nos comparas con karaoke, Hostia, no digo cantar aí sola, este así, é que non karaoke, verdad? Solo digo que digo, o principio da conversa Vane dicía que aí vale para tempo, pero igual agora con esta afirmación non sei se como seguir o futuro, no, digo que cantar sola no escenario sería, claro, imagínome como no típico karaoke de cando empezabas a sair, que había uns karaokes, ahora xa, bueno, claro, todo cambia Non, tamén, os karaokes se van casi nin hai karaoke. tal, Bueno, eu aquí na Coruña non coñezo pero karaokes. eu a imaxe que teño de sair e ir ao karaoke a acabar e tiña así como un pequeno escenario, non? Donde te poñías ti ali co micrófono diante da pantalla cas letras. E, hombre, porque xa estabas a certas horas, porque xa che daba igual, non? Pero si non, tío, que queres estar rodeado de xente e compartir o que estás sentindo no escenario, pois, ca xente que está ao teu lado e cos músicos, claro, e con eles, por supuesto, vamos. Iso é un pouco relacionado tamén co que falábamos, non? Eu creo que o feito de ter un grupo, que tamén é algo que está un pouco en perigo de extinción, o propio concepto de grupo, Sí. que, joba, pues a min é unha parte da gracia de tocar, non? O que falábamos antes, sentarse a ensayar, sair por aí, pois cada vez dormir por aí fora, ou hai anos sair despois de tocar, joba, eu imagino esta peña que toca por aí soa, que para un coñazo. E Sí, por aí ti total. só que teu dichame de guitarra ou bases ou que sexa, andar por aí ti só, pareceme super aburrido. Pero bueno, tamén supoño que os tempos cambian e cada vez somos máis individualistas tamén, supoño que un pouco diso tamén hai. Ao final é máis fácil tamén, porque quero dicir, ao final é unha banda Sí, creo que se lle quedou Pero un traballo, sí. Sí, quedou aí, non? Ahora, Mira, vou aproveitar, xa que paro isto, a espantar o gato que me está emiañando, bueno, vou tardar en que non te preocupes, aquí somos pro gatos, de feito, cando hai gatos nas conversas, suelen ser as mellores conversas que salen, El tamén, pero o cabrón non ven, sabes? Ponse a emiañar a chorar para que vai a facer caso eu. Entón, pois non, unha cosa ou outra, o beso ou tira.
Eu teño dous, xa é raro que non aparecera ningún saltando encima do teclado pero bueno, supoño que como lles dei de comer antes de que empezara isto que están descansando a comida. Están repuntando. Se queren, poden pasar, están convidados, vamos, de sobra como parte tamén vosa. Despois tenémonos para despedirse tal, a Eso. conexión. Mira, falemos logo xa. Falemos do disco, falemos deste traballo que estáis presentando, deste O Círculo das Formigas. Eu vou a ler un poquinho a reseña que fixen para Mando Sonoro, así, máis ou menos, non vou contar todo, pero vou a ler así catro pinceladiñas que fixen co pouco espacio que teño, que é unha putada. Teño que facer reseñas. Isto espero que non me escoite nadie de Mundo Sonoro, porque me maravilla poder facer reseñas, porque moitas veces fago reseñas de discos de xente que quero moito, outras veces surgeme facer de xente como a vos, que a partir de agora vou querer moitísimo tamén, pero que non coñecía, e para min é unha gozada. Pero claro, para versión papel teño o tempo e o espacio moi xusto, e é como, joder, resume todo o que queres dicir en poucas palabras. Pero básicamente é para min, a sensación que teño eu é que un traballo bastante enérgico. A min dá unha sensación de un traballo así que me dá bastante energía, que mantén a esencia dos outros traballos, porque escoiteime o resto de cousas para poder valorar ben o disco, pero que encontro cousiñas que lle quedan moi ben a vosa música, como sen un pouco de esos sintetizadores que andan por aí, a voz de Vane que lle dá un toque melódico e que me gusta como sona, e en resumen, o máis importante así que todo xunto lle dá un toque que me mola moito, porque non é tan habitual agora, que me resona un pouco a música a un rollito Pink Floyd, un rollito esa época que me resulta moi guapo o resultado. Eso para min o Círculo das Formigas, aparte foi nunha segunda escoita, porque só facer as señas con dúas escoitas, e é un pouco o resumen. Non sei se estás de acordo co que dixen, se o vedes de outra maneira vos. Genial, porque era un pouco a idea que tiñamos. A verdade é que tal cal eso. Sí que se hai que anotar unhas influencias por disco. Sí que o primeiro, a pesar de que era un pouco, como dixo Xermán, Canción Desastre, era máis, se queres, Purple, había máis partes, cambio de partes e demais. O segundo pretendeu ser máis enérxico, máis directo, un pouco buscamos iso, máis se queres a CDC, e neste sí que o espello no que nos mirábamos un pouco, salvando as distancias, era Pink Floyd. Entón, pois iso, nos influiu moito a entrada de Vane, non? Que ten unha maneira de cantar completamente distinta, e pois compoñer tamén, facer as melodías, e un pouco que aí tiramos, non? Tratas de aproveitar o que temos e potenciar, pois, eu creo que o gusto das melodías de Vane, pois esa introducción dos sintes tamén, que sí que foi algo tamén que buscamos, de meter máis sintes, e un pouco foi esa idea, verdade? Así que, xusto a nosa intención parece ser que conseguimos. Sí que un pouco... A mí alegrame que a referencia poñas aí, porque era obxectivo. O sea, si nós temos o típico meme, non, dos circulitos que se xuntan en un punto, no centro eu creo que todos porque non somos bastante ecléticos, no que escoitamos cada un, e pois a veces o mellor tira un pouco máis hacia rollos máis así punk, máis de aceros, ou máis... Bueno, cada un temos as nosas tal, e un pouco o nexo de unión que temos todos é o mellor Pink Floyd, esa clase de grupos progresivos, ese sonido máis 70 e demais, e un pouco eso era a idea. De feito, como comentaba antes, este disco gravámoslo 3 veces, eu creo, e de cada vez intentábamos, vamos a buscar aquí como Mónica, cando fan, tal, non sei que, vamos a buscar ese rollo e tal, e bueno, pues mira, si se conseguiu, podemos marcar check, está conseguido, bien, contentos. Unha cousa que me volou moito a cabeza, non, tamén, que tamén o comento, que é o feito de ese disco conceptual, porque aparte xa polos títulos se ve ese concepto, non, polas letras se escoita e se entende ese concepto, pero o feito de que é un traballo que se pode dividir en dous, e realmente, vamos a entrecomillar, por si acaso o digo mal, pero que poderían ser dous discos completamente separados, dous EPs en vez de facer un disco de longa duración,
E a mí me flipa porque máis alá de que poida gustar máis, poida gustar menos, sexa mellor musicalmente, sexa mellor vocalmente, sexa un desastre, que nunha época como actual, non? Que dicía antes que o rock está aí e tal, falamos da música, de todo isto, que nun momento no que agora é como música máis fast food, non? Todo moi rápido e tal, chegades vos e faces un disco conceptual con dúas partes completamente diferenciadas e o sacades e dices, pum, aquí o tedes. O sea, eso me flipa que o fagades, a verdad. O sea, non por peloteo, pero sí porque me mola que exista xente como vos que diga, pues, venga, vamos a ir en contra do que debería ser o normal. Pero Sí, porque non imos tocar en menos festivais nin en máis, non decidimos que vamos facer iso. Neste disco case o que máis traballo nos dous, bueno, a parte da propia grabación, que sí que eu creo que buscamos, sí que conseguimos un nivel un pouco máis alto, non? En canto a calidade de sonido propiamente, sí que ten moito traballo de planificación, moito antes de poñerse a elaborar as cancións propiamente. E está moi condicionado polo propio formato, sabíamos que queremos sacarlo en vinilo, entón, bueno, pues vamos un pouco a iso ao clásico a dúas caras, pois cada cara 20 minutos, e depois empezamos a desenvolver ese concepto de branco e negro, de cara a cara B. De feito, estivemos a punto de sacalo como dous EPs separados, que se xuntaban no propio vinilo. Ao final, bueno, por distintas cuestións non foi así, pero sí que nos gustaba moito ese paralelismo, de feito, estrutura un pouco simétrica, non? Pois están colocados os temas lentos no mesmo espazo, os máis cañeros ou máis alegres, mellor dito, no mesmo sitio, e un pouco buscamos esa estrutura. E só cando tiñamos, digamos, esa andamiaxe, esa idea, ese concepto, pois foi cando empezamos a escribir as cancións, con a excepción, creo que foi Xermán, porque ese non estaba nin banda, sequera, do primeiro corte da segunda parte, de Inercia, que ese sí que empezamos a escribir bastante pronto. De feito, alguna grabación pandémica ou incluso prepandémica. Pero o resto do concepto do disco foi a partir dese concepto. sí, aparte a min gustame que o describas así porque esa era totalmente a idea. De feito, o primeiro medio título que tiñamos pensado, un pouco concepto, creo que lle chamamos algo así como auxe e caída de alguén, ou non, ese camiño de ida e volta, e o que decía Reis, non? Ao final nos queríamos describir un camiño paralelo simétrico, non sei exactamente como chamarlle, y toda estructura, digamos, que está pensada antes de empezar a hacer temas, a componer. Y ahí se entran as letras, os ritmos, todo está pensado de antes, é dicir, é un disco pensado desde o final cara atrás. Entón, pois, creo que estamos contentos si eso se nota, porque a idea era esa, e despois tamén a portada intenta reflexar eso, non? Esa dualidade, e o que decía Reitz tamén pensamos en sacalo como dous EPs separados, o que pasa que despois era un pouco complicado como facelo, como a edición física e demais, pero para nós sempre foi un círculo, non? Que pudese recorrer en un sentido ou noutro, esa estrutura un pouco pois eso, de ida e volta, non? Que é o que intentamos conseguir e pois, se o conseguimos, guai. É que, joder, o feito de que tamén se perde moito, non? Por o que dicía da fast food agora da fast music, máis ben que fast food, non? De consumir a música moi rápido, temas de 2 minutos, de 1 minuto e medio, temas que teñen que ter esa cousa que se poida facer viral, ou ese cachiño que quede perfecto nas historias de Instagram e todas estas cousas, non? Pero ter discos joder, a min, despois, lógicamente, non todos temos cancións favoritas de cada traballo e ao final non escoitas todos os días un disco inteiro porque complicado con toda a música que podes escutar, non? Pero a min esa cousa de poder, as primeiras veces, escutarme un disco de principio a fin, entender que as escoito, non? A veces igual que a primeira, ou a segunda non entendes todo, pero entender que te están contando unha historia, que hai un concepto, que hai a orde ten unha lógica de por que se fai, e poder volver de vez en cando a eso, eu non sei que son moi romántico da música, pero, joder, eso mola moito, Sí, a ver, pode ser romántico. A mí parece unha idea moi romántica. Sí, eu vexo, a ver, unha das ideas atractivas precisamente o que a mí me atraía moito, eu cando cheguei ao grupo o disco xa estaba pensado, eles xa tiñan claro, polo menos máis ou menos o
o que non iban facer un disco donde houvese cancións soltas que non tuvesen nada que ver unha ca outra, senón que en todo o disco se iba a contar unha historia. E a min eso atraeume moito tamén, porque, eh, bueno, sí, é un pouco esa idea romántica, non, da música, pois, progresiva ou dos discos conceptuais que ao final é como se estiveses contando unha historia, non? E estás escoitando a música e é como se estuveses escoitando unha historia. Entón, a min personalmente cando nos sentamos bueno, e eu xa estaba na banda e me contaron que querían facer, pareceume unha idea super, non sei, atraeume moito, vamos. Mira, voy a decir una cosa, a veces se puede mover un pouquiño, porque como teño as cámaras postas así, a veces queda un pouco cortado, empece como que está aí escapando, porque tal como teño colocadas as cámaras, é cousa miña, pero mira, estamos falando de formato físico, estamos falando moito do vinilo. Eu, que son un amante do vinilo agora, sempre fun, pero dende o ano pasado que me regalaron un maletín destos tocadiscos maletín perralleiro, pero que para empezar e para ter os teus primeiros vinilos, outra cousa, está guai. Agora xa comprei outro moito mellor e como sempre conto, aquí nas conversas poucas veces conto, pero teño un colega que os amantes dos vinilos se entran na súa casa estarían na gloria, porque o tipo ten un tocadiscos de gama moi alta, un equipo de sonido de gama tocha, que eu a min outro día puxome por exemplo un vinilo ali de Amy Winehouse e foi como estar no paraíso, escoitabas aquelo increíble. Non sei se tes por aí para ensinar un pouco eses formatos físicos para que podamos ver se tes por aí, porque ahora tamén contades como se pode conseguir, de que maneiras se pode apoiar, porque o merchandising, os concertos está guai, non? Pero o merchandising é unha parte moi importante de sustento da banda, porque aparte é unha inversión. Entón, fale un poquinho deses formatos tamén. Pues mira, eu creo que o vinilo, que a verdade quedou bastante guapo, está, bueno... Ponlo para outro ladiño. Ai, a ver si pillo o efecto espello. É un deseño de Berto Cardona, que é un rapaz da Estrada, que é un xente de cómic. Entón, bueno, como vedes, é super minimalista, non ten ningún título, nin nada. Só, bueno, o concepto da círculo de formigas, esas formigas que xiran e que se persiguen unhas as outras ata que acaban morrendo. E por dentro, pois esta ilustración que nos fixo tamén, que me parece, a verdade, unha pasada, e que recolle un pouco pois, o concepto do disco, non? Esa, pois, un pouco o illamento, a soidade, o illamento dentro da sociedade, non? Esa sensación de cando estamos rodeados de xente e nos sentimos sós, non? E, bueno, a verdade é que para nós, pois, foi unha pasada contar con el, porque, bueno, a verdade é que fixo o interior tamén moi chulo, cas dúas e, bueno, e un pouco iso, o propio formato do disco, como dixen antes, está moi condicionado polo formato do vinilo, non? Que xa fora do rollo romántico, do son, bueno, que se podemos discutir se son o mellor ou peor, a maneira de escoitar os vinilos, pois eu creo que é moito máis inmersivo, non? Que implica unha certa atención que agora co tema de Spotify e de servizos de streaming que está un pouco perdido, non? Entón o vinilo obrígate a poñer a cara a escoitala, onde podes saltar canción, pero un pouco máis coñazo, máis complicado, escoitar esa cara, que dura 20 minutos, e ao rematar, ter que darlle a volta a escoitar outra cara, non? Entón, iso que nos parece guai do vinilo, ademais do propio xesto, que claro, non é mesmo ter a portada así, non? Esta ilustración grande, co formato CD, que tamén o teño por aí, e que por moito, por moito que quede chulo, pois Sí, evidentemente non se ve da mesma maneira. non é o mesmo, non? Entón, por un lado, eso, o propio xeito, que a nós nos gustaba ter... Xa digo, máis que nada por nós mesmos, porque tampouco teníamos moi claro cal era o futuro do formato físico para a música, non temos moi claro que é o que nos compensaría máis a nós, pero teníamos claro, ou teníamoslo claro cando empezamos a elaborar o disco, que queríamos ter un vinilo noso.
Entón, agora, objetivo cumprido, temos o vinilo e a partir de aquí xa razoaremos, non? Pero, bueno, pois eso, temos un obxecto que incluso, joder, outro día fixemos a presentación na estrada e houve xente que non ten vinilo e que non marcou só por ter esta portada tan chula. É que o diseño está moi guapo, Sí, sí. Nos verdade que estamos encantados. Bueno, falaba do Merchan, que tamén temos as camisolas, que tamén quedaron, creo que, super guapas. Hai un momento mercadillo ahora. Sí, no, estupendo. Pues A está súper verdade que preparado. podemos super contentos con como quedaron. Tamén chapas, temos abrebotellas, temos un pouco de todo. Sí. E como se pode conseguir? Que maneiras hai de poder conseguir? Nos concertos ou hai outra forma? Hai irmán, non sei se... A ver, van estar nunha tenda online que é o Son de Brogan, onde xa temos, bueno, casi todo o material anterior. Isto non está aínda, porque, bueno, de interior aínda non chegou. Hai Xermán, estará pronto. Así que pronto, de feito, creo que temos nas redes enlaces a tendas e non na web, estarán próximamente. Despois, bueno, por os concertos, claro. É que, joder, eu dicía o do Mercha non mealo e ensinalo, porque aparte, no voso caso, é chulo, ten un diseño moi interesante, porque os concertos, lóxicamente, vos dan cartos, comprar entradas por concertos dan cartos, pero se pode, non? Comprar unha camisetiña, comprar ese vinilo, comprar o disco, comprar todo o que teñades, joder, volvendo a repetir, non vos fides a facer ricos porque a xente vos compra o merchan, pero posiblemente ides a recuperar a inversión, ides a poder gañar cartos para poder viaxar dunha zona a outra, porque o peaxe, por exemplo, a peaxe está ben cara para pasar de Vigo a Coruña, por exemplo, ou de Santiago a Coruña, ou de calquera zona, a gasolina está cara, e joder, que é unha forma de poder axudar e colaborar e de que o voso soño poida seguir existindo e funcionando sen que digades, joder, estamos deixándonos aquí un diñeira, non? Que aparte, joder, mola, non? Ter cousiñas dunha banda que che gusta e que fai cousas boas, terla na casa, porque eu agora eso, me poño os vinilos, pero ter o vinilo, aparte do vinilo así, está guai tamén, ter ese recordo. Sí, sobre todo, joder, al final un disco, y si quieres hacer un poco cuidado y un poco profesional en ese sentido, ¿no? Joder, costa cartos. Pero bueno, por la nosa parte, sempre, desde o primeiro disco, creo que puxemos sempre toda a nosa música está en descarga directa, poden escoitar en 1000 sitios. Si alguén lle apetece ter algo noso e demais, nos encantados, e se non tamén. O importante é que nos escoiten e que lles guste o que facemos, e pois tamén un pouco a idea do vinilo e de facer un pouco máis cuidado e demais, un pouco polo que decías ti, non? Que a xente lle apetezca ao final ter o obxecto físico como eso, ven como un recordo, ven como un obxecto máis de colección, si queres, ¿no? Porque ao final a música pues, está disponible en todos lados, pero sí que pues, joder, facer unha cousa bonita e un pouco cuidada, pois eu creo que sempre te apetece ter un formato físico, non? Que non pues, un ceceros en un ordenador que un pouco máis frío, un pouco máis feo. Sí, no, dende logo. É outra cosa, non? É como ler libros nos e-books, libros electrónicos, que, bueno, está ben porque ocupan pouco espacio, pero como esa sensación de abrir un libro e o olor de cando está novo, joder, eso é moi romántico tamén, non? Como que dicía antes, pero está guai, está ben. E aparte no vosso caso, por exemplo, creo que vos axuda moito o formato vinilo polo que estás a dicir, non? Porque provoca ter que estar atento. Te escoitas a cara A, tes que darlle a volta, escoitas a cara B de outra maneira, estar máis atento ao que estás a sonar, excepto que moitas veces me poño, se estou limpiando por casa, me poño Spotify ou Tidal ou calquera destas plataformas, porque senón teño que estar cada 2x3 dándolle volta aos vinilos, pero, joder, mola moito máis. E antes de entrar na parte final, vale? Na parte final que un pouco xa preguntas, falamos aquí cousas que non teñen que ver ca banda, pero, bueno, máis musicais ou máis tal. A parte final xa veredes un pouco por onde van ir os tiros. Falamos un pouco do disco, deste concepto, un poquinho contaches un poquinho o proceso de como foi creado, non? Tampouco vamos... Non me gusta a mí moito entrar en que explique esas cancións, explique esas cousas, que
non me gusta aí moito eso. Contamos o merchan, e outra cousa importante a contar, porque estamos falando de se pode comprar o merchan na página web, en concertos, pero que concertos? Que datiñas tedes aí no horizonte? Onde vos vamos a poder ver? Oxalá me coincida algunha pronto para poder vervos, porque eu teño unha máxima. Eu toda persona que pase pola Canle teño que velos unha vez polo menos en directo. Porque é como que depois igual digo, pois non me coincide máis ou non pode ser, pois xa está, pero sempre fago para que polo menos unha vez vos visitades a miña casa, pois eu visitar a vosa casa musical. Onde vos vamos a poder ver? Que datas hai ahora mismo confirmadas en as que xa sabemos que vades estar? Pois o 22 de febreiro imos estar na Sala Contrabajo en Vigo. Despois o 22 de marzo no Salón Teatro da Estrada. O 4 de abril na Sala Mardi Gras en Coruña. E o Pois xa está. 25 de abril na Xentalla, en Santiago. Pois vamos, a do 4 de abril, se non pasa nada, creo que pouca excusa teño. Pois ali nos veremos, entón. Imos te chamar á porta para que veñas. Aparte, a Mardi, eu teño dúas salas na Coruña as que vou moito. Unha é a Disfrutona de Orzán e outra é a Mardi Gras, que son casi como a miña segunda e terceira casa. E, joder, a Mardi Gras que unha das salas míticas, xa non só de aquí da Coruña, senón en Galicia, que están cumplindo agora 25 anos. Cuidado, E además programando, bueno, pues as poucas salas que teñen o rock and roll sempre por... Eu ainda estive este sábado, de feito, por ali, con Cloaca e con Blind Kraus, e unha sala, que dá gusto visitarla sempre, ese que teñen gusto e amor polo que fan. Iso xa quedan moi pouquiños así, moi pouquiños. Pois, imagino, como sempre o digo ao final, non? Pero na descripción do vídeo, tanto aquí en YouTube como cando estéis disponible tamén en Spotify, van a estar as vosas redes, tanto para escoitar a música, para ver os produtos que comprar, para ver todas as datas, e calquera outra novidade que vaya surgindo, calquera outra cousa que vedes publicando, que oxalá teña estes concertos e veñan moitos máis ao longo deste 2025 e lóxicamente nos próximos anos. Alguna pregunta máis sobre a vosa música, igual que hai antes de rematar, pero eu agora quero facervos o cuestionario propio e típico da Canle, vale? Isto é un cuestionario, como sempre digo, son como as preguntas típicas que fai Broncano en La Revuelta, na Facción de Resistencia. Eu non vos vou a preguntar, lóxicamente, polo que xa levo falado, non te levo falado polos cartos, porque igual preguntaros polos cartos, dicides, estamos en menos non sei canto ou tal, entón creo que non o vou facer, e a das relacións ou a dos actos sexuais ou a como se lle quera chamar, moi pouco tamén. Tampouco a fago, pero isto vou explicar por qué. Unha é intimidade, pero bueno, eu pregunto se queredes, ben, pero sobre todo é unha pregunta que non fago por cuestión egoísta miña, que é o feito de eu non quero preguntarvos e que me afundades máis na miseria, sabes? Entón, eu non lle preguntade para que me diga, no, tal, eu digo, joder, cago na... Entón, son preguntas que eu escapo delas, pero no seu contrapunto eu fago outras preguntas moito máis intelixentes e psicolóxicas, vale? Eu encarguei estudios, isto é totalmente en serio, encarguei estudios a varias universidades, fíxenlle, oye, quero preguntar isto, creo que as respuestas máis lóxicas son estas, que me dicides vos, como plantexades, como vedes, tal. Entón, contratei fun, por exemplo, a Universidade de Pontedeume, a Universidade de Carballo, que tamén fun ali, a Universidade de Burela, bueno, un par de universidades máis destas que están a primeiro nivel. Eu dixenlles tal, entón, vou a fazer as preguntas e vamos a saber, por tanto, se sodes psicópatas ou non. Vale? O sea, isto é completamente en serio. Primeira pregunta. Caso hipotético. Vamos dentro de... Queda ben pola hora na que estamos grabando isto, tedes que ir a cenar. Ires a cenar, empezas a mirar por casa, e única e exclusivamente hai leite e cereales. Cereales os que máis vos gusten. Pode ser un Chocapic ou calquera cereal. Tes eso como cena, ou a outra opción é ir a un restaurante que fagan a vosa comida favorita, vale? Pero tedes que ir camiñando media hora ao restaurante, baixo unha chuvia torrencial como a que estamos tendo estes días en prácticamente toda Galicia. O restaurante ten unhas condicións higiénicas un pouco cuestionables, e colledes a comida e tes que volver baixo a chuvia
para a vosa casa. Podes que entrar na vosa casa, pero tes que ir baixo a chuvia e de volta e o sitio é un pouco dubidoso. Que preferides? A mí as condicións higiénicas non crees ti que me... Eu creo que onde saben a comidas e onde as condicións higiénicas son regulares, moi a miúdo, non sempre, pero... En festivais, por exemplo, en peores plazas se toreó, ¿no? Como se suele decir. Eso está claro. Ahora, home, chovendo e andando, por eso ahora, a estas horas, que son as 9:15 ahora, non? Un leitiño quente, cun colacao e cereais, non é que sea moi 100% de cereais, pero bueno, casi se teño que moverme con estes días de chuvia, casi queda no que sí. Se incluye tomar unha caña antes, despois ou durante, aí xa cambia tamén a xogada. Mentre te fan a comida, podes tomar unha caña. Eso mentre te fan a comida, Se si hai podes. caña xa mejor dices. Se hai caña xa mejor dices. Teño un chubasqueiro buenísimo de Catló, e veña, me vai a baita. E pa diante. Eu cando deixeches o de pero tedes que sair, eu aí xa o resto da argumentación xa la escoitei. No, a min o que me fastidiou foi o de volver outra vez chovendo. Si teño que ir camiñando media hora chovendo e chego, vai a ver a miña comida favorita, vou. Ahora, si teño que coller a volver para casa chovendo outra vez e tal, no. Xa costa máis. Na casa, sí. De todas formas, eu aí se aceptas unha puntualización, eu creo que para saber se eres psicópata ou non, deberías preguntar se botas antes o leite ou os cereais. Pero é que eso vai agora. Eso vai agora. Porque elixides cereais con leite, así, salvo a existencia da caña polo medio, pero cereais con leite, entón, primeiro cereales, primeiro leite quente, leite templada, leite fría. Eu teño clarísimo, leite templada, despois boto os cereales, pero teñen que estar en un punto no que todavía, cando os coma ca cuchara, que estén crujientes. O sea, teñen que ter ese punto así moi específico. Fernanda a cabeza, xa aquí va a haber problemas. No. Cereais primeiro e leite da nevera por riba. Eso é así. Madre mía. Eu me tuve un problema fai pouco, unha discusión moi grande con alguén que bota os cereais, o leite por riba, e depois o mete no microondas. O sea, eu tuve que sair desa casa dese momento. Eu tuve que sair desa casa dese momento. No. Aí temos o psicópata. Vale, o sea, esa variante é a primeira vez que escoito e me parece absolutamente demencial. Flipei. Se perdeme de ser mala persona, incluso. Hostia, ves, nese caso xa, o sea, nese caso o cuestionario remataría xa. Da igual o resto de preguntas. Psicópata de manual. Eu levantei no marchei. É que, joder, pero por qué? O sea, en que momento? Bueno, creo que esa persona seguramente faga outra cousa que vos vou a preguntar. Por que? Vale, temos este aspecto de cereais con leite. Outra situación, tamén con cena. Vale, quedas, por exemplo, para ensaiar, ou quedas para un día que dices, vamos a ir a un festi, vamos a ver a uns colegas tocar, ou vamos a tal, quedas todos xuntos, pides unhas pizzas para cenar, pizza con piña, como que irades en piña, neso cada un o que queira, porque eu non podo ser hater da pizza con piña, porque era hater da pizza con piña, un día probei e dixen, pois non está tan mal, entón non podo ser hater deso, pero, pois pides as pizzas, vale? A que sexa. E sobran uns cachiños, vale? Sobran uns cachos, tal, porque pedís demasiado. Ides de festa, ides a un festival, tomades bebidas espirituosas e volvedes de madrugada ou a primeira hora da mañán, a según cada un, cando o corpo lle pida. Volvedes con fame. Eses anaquiños de pizza que sobraron, primeira pregunta, as contemplades comer eses anacos no momento de chegar, sí ou non? Por supuesto. Vale. Por supuesto que sí. Pero, cunha observación, eu creo que se quedamos os yonderes a comer pizza antes de ir a ningún sitio, sí, non sobra. Sinceramente. Non sobra. Ahora, se se dá ese caso, porque algún está enfermo, pois eu comería pola mañá. Vale, e agora, como a comedes? Fría ou a quentaríades? Fría como este. Vanessa está poñendo mala cara. A ver, eu no microondas non a quentaría nunca. Vale. Que quentar no forno. Vale, bueno, pero no microondas non. No, no microondas non. Ningún dos tres contempla eso, ¿no? No. No, pues tropeas a masa totalmente, o sea...
Depende da fame que teña. Si teño moita fame, como a fría sin ningún problema, O Pero sea, si podo aguantar a ansiedade de comer a esperar a que queza o forno, meter a pizza e que queza a pizza, espero. Pero si teño moita fame, vai fría, é que Non... 5 da mañán, volta de concerto, non hai Sí, esa vai fría, posibilidade. vai Non hai fría. esa posibilidade, Vanessa. Sí, sí, Seremos realistas. É que vai vos, fría. vos sabedes que hai xente que non irónicamente prefiren meter a pizza no microondas e que ainda por riba esa xente e eu un día, porque eu a mí non me gusta criticar as cousas sen facelas, esa xente que por aquí pasaron algúns dicindo que se metes un vaso de auga ao lado da pizza, que non se pon blanda, e eu un día dixen, nunca o sea, poucas veces me arrepentín dunha decisión na miña vida como esa. Un día dixen, joder, xa pasaron uns cuantos por aquí, como dixeron, oye, pois igual non queda tan mal, non? Porque o forno está ben. De feito, tamén me deron outra idea un día, que nunha tostadora, es que tenía así rejilliña, Sí. o pos, e bueno, se queda un pouquiño, e eso pode ser bastante válido. Pero dixe, va, bueno, meter no microondas, vou a poñerle o vasiño de auga e tal. Nin vasiño de auga, nin hostias. O sea, eso era Queda puro chicle, blandurri aí. dixen, pa qué? O sea, acabo de estropearme eu a mí mesmo a pizza sendo o contrario desto. O sea, eso é horrible. Eu, parafraseando o vídeo aquel, eu churras po forno non como. Por iso, pizza no microondas. Tal No, cual, no. tal cual. Logo, tortilla de patacas. Con, Ui, aí temos pelea, con ou sin cebola. Ou Con e con ou moita. sin. Con. Eu compro como vos a vos. Si tades quitiños, como vos a vos. Non teño problema. No, pero hai que elegir, Manuel, hai que elegir. Un bando ou outro. Ese piso de microondas que ti non comiches, Tamén a come. Ahora, necesidade non hai. Pois que a tortilla é igual. Eu prefiro botar cebola, pero tamén como se llama. E ti, Iván, tamén tin Eu con cebola? cebola, eu con cebola sempre, sempre. A ver, que si hai, teño comido tortilla sin cebola que estaba moi boa tamén, pero bueno, a cebola dalle ese toque. Pero por eso con cebola mellor. Exacto. Bueno, pero curiosamente a de Betanzos, que eu son bastante fan da de Betanzos, non leva, mira. Pero eu levo sempre no peto, levo unha cebola para botar. E metes aí... Vou Sí, decir eu algo, corto así. pero nunca comín a tortilla de Betanzos. Vamos ahora, cóllete. Cóllete Nunca- que me queda de camiño. É unha cousa, en serio, é unha cousa que non sei como aínda non... É que Non se xustamente me deu a ocasión. iba a preguntar agora, se prefieres un estilo Betanzos, porque unha tortilla de Betanzos un estilo moi característico, se prefieres un mazacote destas tortillas que podes facer edificios e non caen por moito terremoto, punto intermedio... Punto intermedio. Se está boa, eu creo que pode estar boa de todos os xeitos, o que ten que estar ben feita. Pero mira, é curioso, falando de tortilla de Betanzos, vou contar unha anécdota, precisamente indo para o Andaval Fest, fomos un colega máis eu 2 ou 3 días antes. E íbamos cara a Ribadeo, que da estrada en medio unha tiradiña, e pasamos por Betanzos e dime o colega Samuel, que é creo que a persoa que máis concertos do Riondeles veu nunca na historia. Vou ver todos, menos un ou dous. Entón dime, hostia, eu nunca probei a tortilla de Betanzos. Frenazo no medio da autovía, marcha atrás ali polo corredor e fomos a comer a tortilla de Betanzos. A nosa idea era chegar a Ribadeo polas 9 da noite, 10, debemos chegar a 2 da mañá ou así, a tortilla comida, con un refrigerio posterior, pero a Ribadeo chegamos, pero bueno, un pouco máis tarde que pensábamos, a tortilla probamos tamén. É que lle pareceu? Ben, a verdade quedou máis unha probado alta, sí. É que, joder, a tortilla de Betanzos, se está no punto intermedio, pois está guai, me vale. Eu son como a ti, non? Eu son de calquera cousa, realmente como se é mazacote, pois como mazacote. O sea, se teño fame, incluso se me dis, no, esa tortilla estivo baixo o sol 20 días, da igual, teño fame, dámela. O sea, xa tive salmonelosis unha vez, que pode pasar? Xa sei o que se vive tendo salmonelosis. De feito, foi unha dieta maravillosa, por culpa dunha tapa dun bar, en 15 días perdín 20 e pico kilos. Tamén é certo que estiven ingresado moi grave e hubo opcións de que pudese chegar a morrer, pero perdí 20 kilos, sabes? O sea... Non Pero podemos tampouco. o importante é a tapa estaba boa. Si, nese momento non notei que estivese mal. No momento de comela, eu non notei nada. Co cal ben, pero unha de Betanzos, así que abres a tortilla, cae o viño todo, está aí,
Eso é un placer. Eso é un placer. Está me dando fame ahora, Eu Ainda chegamos, se pode, o Veña. sea, non salimos todos agora, deixamos a conversa aquí e listo, non hai problema, pero igual habería que mirar nese concerto da Mardi de levar un par de tortilliñas de Betanzos. Hostia. De Betanzos. Bueno, Pues mira. se pode mirar aí, se pode mirar. Vale. Resultado do cuestionario. Sodes un pelín psicópatas. Un pelín psicópatas. Pero por qué? O problema veu no punto de ser tan radicales ca cebola. Porque a tortilla se disfruta con ou sin cebola, con chourizo, con pementos, con queixo, con todo que con morcilla. A tortilla con morcilla, por exemplo, cousa bendita que un día vos comento que probades con morcilla e cebola. Podes probala, pero cousa bendita. Pero a tortilla non máis da cebola sin cebola, se tortilla é tortilla. Eu por aí non paso e acabamos a entrevista aquí e apago, No. Bueno, se che levo unha tapiña de tortilla, tú vai ter cebola, non te preocupes. Tú vai estar ben feita. No, pero moi ben respostado, xente cabal, xente que sobre todo o punto clave destas preguntas é o microondas. O resto, a porcentaxe varía un pouco, sube, baixa, pero no momento nunca un persona di microondas, capiza, aí xa está, da igual que lle guste a tortilla dunha maneira ou doutra, que aí xa demostra que é un psicópata. Os datos xerais estadísticos podemos comprobalos que son Excel colgado no Google Docs ou algo. Hai en página web, se entras en www.oestudiodacomidaPsicópata.radar.cal, aí está. Aí tedes as bases. Mira, falamos agora durante a conversa de gustos musicales, de as cousas que tes en común, de influencias e demais, pero se agora cada un de vos tivese que recomendar dous artistas que vos estén flipando moitísimo agora, que sexa dos vosos favoritos, quenes serían? Inflúan ou non no grupo, senón que agora estes escoitando e digades, joder, xente, isto mola, aínda que sexa algo coñecido, da igual, non ten por que ser algo que a xente non coñece, senón que para vos é música importante agora mismo. Pois mira, eu últimamente, dependendo do día e de como me levante, estou escoitando moito a un grupo que se chama Sacrimonti e os outros días estou escoitando moito a Billie Eilish. O sea que, mira, que diferencia de... Pero sí, últimamente o que máis estou escoitando. O resto... Eu mencionou antes Raíces e vou a quedarme con Zahara-Juno, que me parece bestial. Así como bastante mainstream, pero bueno, eu aí o deixo. E outro, pois, debería que pensar. Eu, ao final, escoito moitísima música, pero non son moi mitómano de decir grupo favorito e demais. Son bastante cambiantes según o día. Pois últimamente creo que estou escoitando bastante, un pouco, son bastante extremos, a verdade. Estou escoitando bastante a Moura, que me flipa, ten un directo tamén brutal, vamos. E últimamente estou escoitando moito, pero moito, o Tiny Desk de Catriel e Paco Moroso. Brutal, sí. E incluso, bueno, tamén moito o Grasa de Nati Peluso, que tamén me flipa, tampouco ten nada que ver. Son cousas que me sorprenden, que me gustan, é verdade, pero estou escoitando moito. Bueno, basicamente por aí anda. Mira, eu como recomendación vou recomendar o Tiny Desk, porque aí hai auténticas maravillas e cousas que a veces no, dices, esto non me va a gustar, despois escoítalo e dices, caramba. De feito, ainda vi outro día o Vane, este que te gusta a ti, como se chama? Que te gusta a ti non, que te cae aí. O Omar Montes ten un Tiny Desk. Omar Montes ten un Tiny Desk brutal. Sí. E non era un tío que non daba un peso por él, sabes? Paseiche o tío de Zetangana que te richeste de min na miña cara e despois houbo que... Outro día estou escoitando de Bad Bunny tamén, que me parece... Por exemplo, outra O me lo vou escoitar a semana toda, sabes? Pero, bueno, parece bastante guai, verdad?
Eu, de feito, Mira, vou recomendar un que ven a Coruña, Residente, que me flipou que veña a Coruña este ano. No Morriña sí que vai a actuar. eu, Ao de final, feito, ainda descubrín fai pouco no Tiny Desk a filla de Will Smith, a Willow, que non sabía que cantaba, e vendo o ya. Tiny Desk, e sorprendeume bastante, a verdad que sí. É que, O sea, joder, ten razón Sermán, que é xusto que atopas cousas así de repente que dis, ostras, e isto? Bueno, e quero sinalar un grupo que vine ainda fai pouco outra vez e que me encanta, que non son veciños, e que está falando de Tiny Desk, creo que gravaron estes días tamén aí na Tobeira, non sei como se chaman as sesións que fan na o de Tobeira, Vilo. En Vilos. son Scanderani, que é un grupo que en disco molan, pero que en directo son, para mí, acojonante, vamos, son do mellor que vin últimamente tamén por aí, vinos ainda fai pouco noutra sala que tamén para mí é referencia, que é a Crazy que, bueno, serviron moitas veces, pero cada vez están medrando máis, e son para mí un grupo que, bueno, que eu creo, espero que o peten, porque se hai xustiza musical, Scanderani petarán. É que, joder, o Tiny Desk ou aquí na escena local galega nos de Envilo, por exemplo, o feito de ter espacios onde aos grupos poidades tocar, o xente pode tocar, pode presentarse dunha maneira totalmente distinta ao que son non, porque tanto o Tiny Desk como o Envilo van bandas a tocar que fan un formato acústico cando mellor os seus directos non ten para nada que ver e outro rollo e joder, mola que existan cousas así para que se poida valorar a música dunha forma sen florituras, sen nada que cambie, tal cual o que hai. É genial e ao mesmo tempo é triste, a mí parece moi triste, parece bastante grave que non existan os espazos así nos medios públicos. De Sí. feito, non só existen, senón que, bueno, eu sei que houve xente que estivo aí, que intentou facer cousas un pouco nese sentido, e que houve sempre atrancos desde a dirección para que sucederan, non? Acaban de desmantelar o estudo na Radio Galega, e un espazo que podía ser pues, con un prezo gratuito para a tele, porque hai funcionarios técnicos de son, cámaras, editores, e que podría ser un espazo moi importante tanto para a promoción da cultura galega, para os propios grupos, para os consumidores, e que non existe iso nos medios públicos galegos, algo pues, do estilo do Tiny Desk, que é precisamente a radio pública americana ou os concertos de Radio 3, e que hai músculo para facelo, hai grandes profesionais na radio e na tele galegas, e que iso non exista, pues pareceme, bueno, moi grave, pareceme moi grave, moi grave, e que incumple completamente os estatutos da Radio Televisión de Galicia, que é o sentido que teñen, non? E, bueno, pues, isto E que acabas de ver reivindicación a cal creo que poucos puntos se lle poden añadir, está moi ben tirada, porque claro, vos preguntar, por exemplo, non, dice antes, o rock como está vivo, está morto, non sei que, tal, podemos falar de festivales, de se aposten por grupos ou por outros, todas estas cousas, pero se houvese espacios onde vos pudedes tocar, onde pudedes ensinar a vosa música, que a xente pudese veros, porque ao final, joder, eu entendo a moitos festivales, non? Mais alá de que son festivales, macrofestivales e demais, pero moitos festivales que o que buscan é non facer un festival, asociacións que non queren perder cartos, que son sen ánimo de lucro, pero que lóxicamente non van a gañar, pero que non queren perder cartos, e que a moitas veces igual non chaman a X grupos, como pode ser o voso caso, ou outros tantos que hai por toda a xeografía galega, porque tampouco teñen unha opción de poder vervos en directo, ou saber, ou coñecer, e se houvese unha plataforma, un sitio onde vos podedes gravar, ensinar de outra maneira e se promocionase de outra maneira, joder, cambiaría moito, sería moito máis rico o tecido galego. Pero incluso isto que estás ti facendo, por que non pode haber dentro, pues, o mellor, un programa tan longo como este, pues non teria sentido na tele, non? Pero pues, na plataforma da Galega ou bueno, como existen moitos medios, non? Que haxa un podcast público, que haxa xente pues, que ten un proxecto como o teu, pero co apoio non, pues eso, precisamente do músculo da corporación pública, non? E eu creo que é algo que vamos, que además que demostrou o Planeta Furancho, o Aberto por Reformas, que se cabía unha audiencia para iso, e además ainda que non haxa, que ten que haber, para iso están os medios públicos en galego, non? É como cando se di, non, de se as festas de María Pita, as festas non sei que, é que levan a este grupo e non enche María Pita, por exemplo, que son as que me quedan aquí ao lado. É que non ten que encher María Pita as festas de Coruña. Ten que levar o grupo que sexa, pero porque é música en directo.
da igual, xa falemos de rock, de tradi, de do que sexa. Non ten por que encher nada, ten que ofrecer música en directo, ten que ofrecer obras de teatro, ten que ofrecer cultura, que é o que é importante. Eu creo que estamos obsesionados con facer cousas grandes e con ter moita xente, e nós mesmos, pues, bueno, estamos máis ou menos implicados en maior ou menor medida na organización de eventos, non? E nos facemos varios do grupo, un festival moi pequeniño, na nosa aldea, en Couso, na Estrada, que é o Churras Concerto, que creo que o propio nome é bastante autoexplicativo, non ten moito misterio, churrasco, concerto, o sea, non... Sí, xa está. Non vendedes algo que non hai. Xa está, o nome xa Non, o di. churrasco solo a velo, música por saco tamén, pois está aí. Metemos algo de poesía a maiores, pero o concepto de poesía non son igual, entón quedou así. E sí que houve, non, esa tentación de meter grupos grandes, o mellor de, aunque sea un cabeza de cartel ou tal, pero creo que está guai facer unha cosa pequena, que veñen 50, 100 persoas, e, pois eso, crear espazos para que grupos que normalmente non teñen, pois poden actuar, e juntar os veciños, tomar unha cervexa, tomar un oso de churrasco e ver grupos, non? Grupos precisamente que ademais que non están nos festivais, e ademais son os que a nós que organizamos nos apetece ver. Entón, pois eu creo que, bueno, que o camiño é ese, para min, mellor estou equivocado. E ademais, eu cos festivais, a min dá a sensación dos anos para cá que buscan, como decía Raíces, que o único que buscan é meter o maior número de persoas. Ao final daste conta que ti empezas a ver cartéis de festivais e o 70% dos artistas son sempre os mesmos. Cambia quizá un cabeza de cartel por outro e un par máis de bandas por aí, e son todos iguais. A mí dame pena porque, primeiro, porque ao final acabas coa oferta musical, acaba sendo pois unha réplica de unha réplica de unha réplica, sempre un pouco o mesmo, e eu creo que está equivocado. Estou pensando, por exemplo, ahora en un festival enorme que plantea algo totalmente distinto, que é o Festival de Moledo, que creo que é onde coincidiste Raíces e Vale por primeira vez. Joder, pois é un festival que se sabe un pouco da lógica esta que temos aquí de pues, ABC, e, joder, un festival que medrou moitísimo e move moitísima xente. Quero dicir, se hai interés en facer cousas distintas e se fan con cariño e con bo gusto, a xente vai responder. Non hai por que ir sempre a vou facer un festival e a quen traigo? Pois os 4 que foron o ano pasado este, venga, e para diante, e París de Noia e Panorama. Bueno, pois xa está. Non sei, a mí dá un pouco de pena nese sentido, que ao final acaban coa oferta e os grupos o mellor que se salen un pouco dese círculo, pois se quedan sin espazos para darse a coñecer. Porque entre os grupos che molen, bueno, no son plan non é tan así, pero, por exemplo, este ano que foi a esquena, ou antes ao Tsunami Xixón, hai tantos grupos tan apelotonados que eu creo que non podes disfrutar dos concertos como a mí me gusta ir escoitar, estar atento ao que fan, por non estar pensando que concerto vídeo despois, que teño que chegar cedo para topar sitio a menos de 5 kilómetros, ou ver o concerto sin prismáticos. Entón, a mí nese formato, pois, bueno... É unha turistificación máis, ao final. Sai do mesmo lado todo. E que ademais é moi compatible, eu sempre hai un... Tes o micro silenciado, creo. Vale, puseino aí, vale. Estaba, se me silenciou. Digo que, dicía que non é incompatible poder levar, non, a un cabeza de cartel, dos cabezas de cartel que poidan vender entradas. Supoño un exemplo moi claro, que é un festival, para min, dos mellores festivais dos que máis disfruto, que é o Osa do Mar en Burela, que, por exemplo, o ano pasado levaron a Iván Ferreiro, levaron a Tanxugueiras como cabezas de cartel. Este ano por agora está anunciado Bayuca, para, bueno, sempre un nome que te asegure poder vender un poquinho máis. Pero que, por exemplo, este ano levan a grupos como Sanguijuelas del Guadiana, que son de Extremadura, que son un grupo que o pode petar moitísimo neste ano, pero que é un grupo que prácticamente descoñecido. Ten a un dúo de rap, Las Niñas del Corro, que son de Barcelona, que tampouco, que son coñecidos, pero non están en moitos lados. Apostan por talento de ali, o ano pasado levaron a un rapaz como Basquiat, que fai rap, que de ali. Entón, é como, joder, podes levar pois un par de cabezas de cartel, porque queres a mellor asegurarte un poquinho de movimento, un poquinho de tal, pero que o resto de cartel como o seu caso, como outros tantos que hai por aquí por Galicia, que o resto podes apostar por nomes, ou, por exemplo,
Este Pontevedra, o gratuito, este que nomeabas ti antes, O surfing. o Surfi, que se me foi o nome, que foi un ano pasado por primeira vez, que, joder, te pode levar algún nome, como o caso de Juno, non? Te pode levar alguna cousa máis nada conte, máis que pode mover un pouco de xente, aparte que ser gratuito, non? Pero polo medio te está levando a grupos que non están tan presentes en festivales e ti, joder, se pode facer, se quere se pode facer. De todos os xeitos, ainda así, eu creo que o camiño é de crecer, tío. Que entendo que unha empresa se rixa pola lógica do mercado, que era ganar pasta, non? Pero entón estamos falando de outra cousa. Pero eu creo que chega un momento que se contaxiou a xente que organizaba, que organizaba, que facía pues, un movimento asociativo, que se contaxiou un pouco disso. Tío. E ao final, pues, evidentemente, non hai que perder cartos, igual que pues, un pouco a mesma lógica que nos co grupo, non? Non estamos aquí a gañar, pero tampouco queremos meter 200 euros ao mes cada un no grupo, non? Pois os festis non teñen por que palmar pasta, pero eu creo que tampouco, pois por que ten que haber 1000 persoas nun festi, tío? Pois un día ten que haber 300, e se consigues facelo e non palmar pasta, que a veces é complicado tamén, pois xa está, tío, que non hai que, e creo que temos un pouco esa obsesión de ir ao grande, e que se hai un montón de xente, por mellor, pois pensa mellor o máis barato, o máis sinxelo e o máis fácil é ter a panorama, tío. Se te peta é ganar pasta. É o máis un mellor, que non tens que comerte nada a cabeza. Se escapamos disso, pois eu creo que, bueno, está guai pues, dar un pouco de cariño aos grupos, tratar, por exemplo, con un festi que xa ten un pouco de tamaño, pero que trata moi ben a xente, foi o Naval, que falamos antes, que é un festi que se ve que está feito con cariño, e que pues, poden molar máis ou menos os grupos que van, pero que está feito por xente que mola o rock, que fai un festival e que trata ben as bandas. Entón, bueno, pois iso para mí é importante. Despois que se viene, non sei que cabeza de cartel ou se ven, pois, eu que sei, pois os Escandiranio, imos nós, ou tal, pois eu creo que de que se trata, se chama a música. O que pasa é que eu creo que a xente xa non vai estar escoitar música. E está guai tamén, pero bueno, Sí. a mí non é que me mola. Entón, por iso me mola máis ir a salas, que tamén están pasando un momento complicado. É que, xa para ir poñendo o peche, as salas. Vos ides a tocar as salas, como dicíamos antes, esas datas. Joder, un festi pode estar guai, hai xente, máis xente e tal, pero esa cercanía, esa situación das salas, de vos ver o público cara a cara, de nós poder ver vos cara a cara, de estar escoitando todo máis cercano, todo de outra maneira, joder, volvendo á romantización da música, a min realmente eu hai bandas que me molan, que son un pouco máis toches, que xa están en macrofestivais ou xa van a recintos grandes, que os coñecín xa estando en esos recintos e sempre digo, joder, como me tería molado ter visto esta banda cando viñeron aquí a Coruña, algunha que sei que veio a Coruña, por exemplo, a Moda, que actuaron aquí nun local como o Tío Ovidio, e actuou a Moda para 7 personas. E ora a Moda non te vai vir nin a Mardi Gras, nin a ninguna desas salas, porque vais a lles quedar pequena. E digo, joder, como tería molado ver eso. Sí, hombre, creo que ao final a experiencia de tocar ou de ver unha banda en unha sala dache unha cercanía que lógicamente un festival con X persoas ponlle a magnitude que queras nunca vas a ter. Eu creo que é unha pena que pouco a pouco se vai perdendo ese rollo, non? Que igual había uns anos antes de esa preocupación das salas, de programar, de preocuparse de todos os fines de semana, todas as semanas, levar bandas, bueno, creo que pouco a pouco se vai perdendo e é unha pena, pois, por eso, non? Porque ao final, pois, van quedando poucas e ao final, pois, é unha pena que se perda esa cercanía, esa... Joder, ao final ter pois, a alguén tocando a 1 metro de ti, pois, home, eso fai moi mal tampouco, pero ainda que sexa así, non? Dache outra experiencia totalmente distinta, non? Pois, eu creo que despois deste momentiño de tentar arranxar o mundo, por lo menos, non arranxar, pero deixar as nosas ideas de que a cousa poida mellorar, podemos ir poñendo o peche esta conversa, vos dicía, unha horiña, un poquinho máis dunha hora estivemos, tampouco moito máis, realmente poderíamos seguir moito máis tempo, co cal, eu vos convido, eu sempre digo isto, non? Eu vos convido así en directo, non na grabación, a vir outra vez, vos decides que sí,
despois ao acabar me dicir, mira, isto foi unha puta mierda, non queremos volver, pero todos quedamos, a xente di, joder, que ben se lo pasaron, que quieren volver, todo queda guai, e listo, co cal eu vos convido a volver máis adiante, cando teñades novas datas que presentar, cando teñades novas cancións, ou simplemente un día que digamos, oye, quedamos para falar de cousas que nos quedan no tinteiro, e quedamos, facemos aquí outra charliña e estamos un anaquiño. Cando queres. Sin problema Encantados. ningún. A min pasoume bastante rápido, o sea que eso é boa señal. Lembrade rapidamente as datas que tes próximamente para que a xente se lle refresque e sepamos onde ir e xa poñemos o peche. Repito eu ou Sí, paso? vale, que estés mandando un expreso para que nos. O 22 de febreiro na Sala Contrabajo en Vigo, o 22 de marzo no Salón Teatro na Estrada, o 4 de abril na Sala Mardi Gras en Coruña e o 25 de abril na Xentalla en Santiago. Que hai que decir tamén que estes primeiros concertos de presentación en todos contaremos cas proxeccións en directo que as fixo Juan Rodríguez, que é un pouco, bueno, de feito, o primeiro adiante que sacamos, que foi o corte 3, é un pouco pois, unha síntese do que fai en directo, pero en directo ela pois, modifica os vídeos en directo, proxecta tal, e a verdade é que, bueno, é unha oportunidade de vernos nese formato. Pois anotamos, disfrutaremos da vosa música en directo, disfrutaremos desa parte visual, disfrutaremos de que siga existindo esa resistencia como vos do rock, que sigan facendo música e o dito, quedades convidados para vir cando que irades até a vosa casa, no que como eu sempre digo, humildemente eu poida axudar, eu poida intentar poñer o meu grau de area para que o tecido musical no voso caso siga existindo e sigades facendo o que máis vos guste, ese hobby, que poidades seguir quedando os domingos para ensaiar, que sigades en comer pizza no microondas, que sigas tal e como está sendo. E a xente que viu esta conversa, ou a que escoitou no Spotify, agradecerlle unha vez máis que a tivesen visto, que o máis importante non é a conversa, como sempre digo, o máis importante non é a canle, o máis importante é que se queden co vosso nome, que vayan ás vosas plataformas, que vos sigan en redes, que vos den unha oportunidade, que digan, vamos a escoitar, porque como creo que quedou claro con sempre que fomos poñendo aquí ao longo da conversa, non hai música mala, senón xente que o fai regular, non vamos a dicir mal, porque non son que eu son unha persona ineta, co que non podo dicir que a xente o fai mal, pero non hai estilo musical malo, senón que hai xente que pode facer que te guste algo. E o dito, próxima conversa xente, neste caso non vos vou a dar pistas, pero sí que vos vou a animar a que vexades a conversa anterior se chegades de parte deles, porque nas últimas conversas tivemos a xente como a de Leiva, tivemos a xente como a Exeria, tivemos a xente como a Ló dende Vigo, xénero máis urbano, tivemos unha conversa moi especial con Filloas, que é un rapaz que está facendo cousas aí moi guapo, é un rapaz que me cae genial. E esta conversa é curioso porque estou promocionando, isto é alucinante ahora mismo, porque estou promocionando unha conversa que ainda non pasou, pero que vai a ser a conversa máis profesional que se viu na miña canle, e creo que nunca na miña vida me vin neso, porque é unha auténtica locura, o sea, xente irá a vela, porque vai haber cámaras, vai haber un equipo que me vai facer as cousas a min, o sea, é flipante. O dito, xente, mirad as redes, escoitad a música dos John Deres, id a ver a súa música en directo e disfrutade, porque a música é o que nos move neste mundo no que estamos agora mismo. Sen música nada teria sentido. Chao, xente.